está o noso rural galego e o modelo que de rural do país non é o que vostede enuncia nin o que vostedes enuncian aquí, que é unha acumulación de boas intencións sin ningún sustento, sin ningún rigor. O modelo do rural do Partido Popular é o que demostran os datos. É o que demostran os datos. Cando estamos en 2015, cando levamos máis de 30 anos de goberno do Partido Popular, levamos casi 7 de goberno Feijóo nesta última etapa, usted pode vir aquí e falar de plans futuros, pode decir, falar de intencións futuras, pero vostedes hai que xulgados polos datos que nos mostran un rural abandonado, embellecido, e o que para vostedes é unha fonte de recursos naturais para as grandes empresas. O seu modelo de rural, señora conselleira, é baleiralo, concentrar a poboación no eixo atlántico nas zonas urbanas, enchelo de consumidores, man de obra barata, baleirar o rural para que grandes empresas poidan facer negocio tamén co seu modelo productivo que por forza baleira o rural, señora conselleira, por forza. Modelo forestal pouco creador de emprego, modelo forestal terceiro mundista pouco creador de valor, sector lácteo condenado a reconversión eterna, a reducción de explotacións agrarias. De que me fala vostede de mellorar a competitividade das explotacións agrarias, señora conselleira? Usted sabe a que ritmo estamos perdendo as explotacións agrarias no rural, señora conselleira? Usted sabe a que ritmo estamos perdendo titulares de explotacións agrarias mozos no rural, señora conselleira? De que me está falando? De mellorar a competitividade. Que é iso? En que se traduce iso? En cada vez menos explotación, señora conselleira, porque o seu modelo, polo que apostan ese da competitividade, é reducir explotacións agrarias. Participación. Falaba vostede de participación. A participación que tuveron ocasión de ter os galegos e galegas co programa de desenvolvemento rural, señora conselleira. Usted sabe que se mandou a Europa un programa de desenvolvemento rural sin participación dos colectivos do rural. Vostede sabe, ¿no? ¿Vostede sabe que se incumpliu incluso o principio partenariado da Comisión Europea? ¿Vostede fala do líder e o único que fixeron foi reducir orzamentos? ¿Vostede fala de parques naturais e o único que fixeron foi reducir orzamentos? 85% deste que goberna o señor Feijóo. ¿Usted sabe que hai xente moza que está indo para as aldeas do Caurel e que rehabilita unha casa e que non pode pasar polo camiño hasta a súa casa porque se derruban as casas e levan 4 anos derrubadas encima do camiño? E que os alcaldes do Partido Popular o único que van en as eleccións a pedir o voto polas casas? Usted coñece eso? Como que non? Como que non? Esa é a realidade da xente que quere ir ao Caurel. E sabe a realidade da xente que quere ir ao Caurel? Que se ten que ir a outra comunidade autónoma a levar os seus fillos á escola. Porque claro, porque non compensa economicamente ter unha escola no Caurel. Claro, e así queremos revertir a tendencia ao abandono do rural, quitando escolas, quitando médicos, quitando oficinas de correos. Así se vai revertir. Non veña a engañar de decir que o modelo do Partido Popular é do equilibrio territorial. De iso nada. A realidade é que o modelo do Partido Popular é o do desequilibrio territorial. E aí están os datos. E vostedes dicen, non, é que isto pasa en toda Europa, isto pasa en toda Europa. Mentira, non pasa en toda Europa. Mire as políticas de fixación de poboación na montaña en Austria e verá que diferentes poden ser as políticas. Mire as políticas que fai David Rodríguez no Concello de Manzaneda e mire os resultados. Cando iban pechar un colexo porque xa non tiñan rapaces e agora están incrementando a matrícula, están incrementando o emprego como ningún outro concello da provincia de Ourense. Por iso saca, evidentemente, os 60% dos votos, que ese non vai polas casas a pedir o voto. Ese gana os votos porque fai políticas, porque ten ganas de que o rural teña futuro. E esa é a plasmación de que pode haber outras políticas no rural. Eso sí, con poucos medios e contra as súas políticas, ademais. E contra as prácticas do Partido Popular que priorizan a política clientelar dos seus concellos. Entende? Non veña aquí a falar, a sacar a Wikipedia, a falar dos parques naturais. Vostede ten que falar co que levan feito nestes anos de goberno.
E non vir aquí a decir, no, para nosotros os parques naturales. Para vos, os parques naturales se ven os orzamentos que fan. E no plan director de Rede Natura, que é un plan de desprotección da Rede Natura. Vostedes en 2011 tiñan que ter ampliado o espacio protegido. Non o ampliaron, non justificaron a non ampliación. Vostedes meten dentro das zonas de protección, aínda que sexan as de máxima protección. Señora Iglesias, o problema non é protección. O problema é que non queren que funcionen esas políticas. E meten a posibilidade de que se creen máis explotacións mineiras dentro da Rede Natura. Vostedes meteron a posibilidade de recalificar dentro das zonas de protección da Rede Natura para construir. Para vostedes, os parques naturais, as políticas medioambientais, por moito que digan, son un estorbo. Porque para vostedes o desenvolvemento económico é que veña unha empresa canadiense a extraer ouro en 8 anos. Non me veña a falar de desenvolvemento armónico e sostible. Vostedes non creen neso. Vostedes creen no eucalipto, na minería do ouro, na minería extractiva sin desenvolver os produtos neste país. Vostedes creen en retirar servicios porque creen que non son rentables. Vostedes retiran transporte público porque pensan que non son rentables. Agravan o círculo pernicioso que provoca eso. Por lo tanto, nos imos seguir tentando recordarlle ao Partido Popular que leva moitos anos gobernando e que non chegou onte. Ainda que sexa predicar no deserto. Nada máis e moitas gracias.